O presidente da Mancomunidade de Municipios Barbanza Arousa, xunto coa alcaldesa de Ribeira, visitaba esta mañá as obras de restauración que se están a acometer na fábrica de Salgadura do Touro. A cooperativa Árbore é a encargada de poñer en valor este espazo para facelo accesible e interpretable aos visitantes. O que se van a realizar son medidas para facer que se poida ser visitable, colocando unhas cubertas metálicas, afianzando ben todo, que se ve que ahora mismo está nun estado un tanto perigoso para os visitantes que puderan vir, e facer que poida ser interpretativo certos elementos como hai por aí do antigo peso que había para a Salgadura, e que se poida entender todo o que está aquí. Vamos a poñer 250.000 euros desos fondos na Xeration da Mancomunidade para mellorar toda esta zona. Estáse facendo pois a rehabilitación, como estades vendo, e tamén hai unha partida pois tanto para a iluminación, que creo que é importante tamén unha vez que se visite, porque aínda que este enclave é espectacular de día, tamén é moi bonito poder visitalo de noite. E tamén pois vai a ter unha parte de musealización, digamos, digital, para que todos aqueles que nos visiten saiban que hubo aquí, que se fixo aquí, e dende logo que os traslademos a uns anos atrás para entender cal é tamén pois a realidade do noso territorio. A Factoría do Touro forma parte da viaxe a través da historia dos sabores que propón Barbanza Arousa, comparada nos 4 concellos que a compoñen. Esta gran ruta continuará tamén noutros puntos da nosa comarca, na Pobra do Caramiñal, cas visitas inmersivas ao barrio dos cataláns, en Boiro, co Museo da Conserva, e en Rianxo, ca creación de novos espacios enogastronómicos no Museo do Mar. Con este proxecto, a Mancomunidade busca adaptarse ás novas tendencias turísticas, consolidando o destino como un referente enogastronómico. Ademais, respondemos tamén ás novas tendencias turísticas, nas que xa está demostrado que hoxe en día o visitante, o turista, busca experimentar e non tanto ver. Non ser un mero espectador, senón incluírse dentro do relato do propio destino. Eso por un lado, e por outro lado tamén captar ese visitante gastronómico, que é un visitante que soe ter un gasto maior no territorio que visita, é un visitante pois, con maior calidade porque respeta o territorio no que está, e ademais desestacionaliza o turismo porque o visitante no gastronómico soe participar ou visitar os destinos durante todo o ano, incluindo tamén a tempada baixa. Prevese que todas as actuacións enmarcadas no Plan de Sostibilidade Turística en Destino estean rematadas a 30 de xuño, polo que entrarán en servizo este mesmo verán.